Pasamos do frío e da auga a temperaturas altas, un cambio brusco que a moitos nos pode afectar. As que están contentas son as vides, xa que con esta calor as cepas empezan a gromar. Baixamos ata a Ribeira Chantadina, onde comprobamos o nacemento do que esperamos sexa unha gran colleita de viño. O comezo xa o podemos ver, agora toca esperar e deixar que medren. E fagan aínda máis fermosa esta paisaxe que nunca nos cansamos de ver.